7 décadas leva a Emperatriz detrás do mostrador do seu Ultramarinos da Coruña. Desde 1956 empezamos unha miña hermana maior, a máis eu, despois ela casouse, despois o resto da familia para aquí, e eu segui traballando aquí. Toda unha vida atendendo as necesidades da clientela, entre a que tamén había ilustres persoeiros. Éramos moitos famosos, como se dicen, de clientes, empezando por Don Luis Cidane, a señora, Diestel, a señora, Peteiro. Un negocio pequeno, pero no que hai un pouco de todo: alimentación, produtos de limpeza e outros artigos básicos para a vida cotiá. Algo de limpieza, algo de comestibles, un pouquinho algo de todo para que a xente, se non marque outra, que leven algo, non? Me gusta traballar en marcas buenas, que a xente coma cosas ben. Máis dun século leva instalado o escaparate deste comercio en pleno centro de Vigo, ofrecendo as mellores materias primas do país. Empezó como eran castellanos, la buena medida. Y lo compraron los de Granjas Argeriz, Larsa luego, posteriormente, los que fundaron Larsa luego, eran los dueños de la tienda. Yo trabajaba aquí de empleado. Todo un clásico que comezou como tenda de queixos, manteiga e leite, e co tempo converteuse nun punto de referencia para os amantes do boviño. Trabajábamos ya vinos y licores, y lo que pasa es que después, claro, como se puso el mercado, las grandes superficies y tal, nosotros nos especializamos en productos gallegos y vinos y licores. Yo me gustaba lo de los vinos, tenemos el puerto cerca, tenemos clientes buenos de vino. Luego se pusieron de moda, pero fue posterior, pero ya se vendían vinos, ¿eh? O negocio de Dori é máis recente. Comezou de cero hai 8 anos, no barrio vigués de San Paio, onde a atracción que exerceron os grandes supermercados da urbe fixo que desapareceran todas as vellas tendas da contorna. Como me quedei na casa, dicen, bueno, teño un baixo, fai falta aquí algo así, se está perdendo todo, entonces collín e deuseme por montar a tenda. Sempre fai falta unha tenda así. Aquí hai moita xente maior, xa lle digo, fai falta unha tenda para aquel momento que non tes pois un arroz, non tes leite, non tes un embutido, non tes fruta, non vas a ir a propósito a buscala, entendes? A compra grande non, pero así calquer cousa, uns garbanzos ou calquer cousa, pois ves aquí a buscalo. O número de artigos que compón a listaxe da oferta é miúdo, pero o xénero é de calidade, produto fresco e de proximidade. Teño unha fruta moi boa, teño un congelado moi bo, despois tes os yogures do día, tes o embutido que vendo moito embutido, no inverno vendo moito chorizo moi bo, a xente xa sabe que ven aquí e colle calidad. O caso de Svetelin non é igual, pero sí algo semellante. Acudiu ao rescate dunha tenda de toda a vida que estaba a piques de botar o peche por falla de remuda. Vimos que se estaba traspasando, entonces cuando se encendió este pilotito y digamos pues llamamos y hicimos el trato, ya cogimos la tienda que de verdad que ya estaba un poco baixa, tuvimos que trabajar un montón para volver a subirla. Os clientes das tendas de barrio non só procuran o produto de urxencia que lles queda máis a man. Aquí o valor engadido é outro, o trato persoal e a confianza. Xa parecemos un pouco máis de familia que de clientes, ¿no? Pero bien. Aquí tienes que ser tendero, médico, policía, abogado y psicólogo. O sea, un poquito de todo. E aquí a xente marcha contenta. Si ves os sábados, isto é unha alegría aquí, a xente maior por un lado para outro, falando con uns, falando con outros. Incluso ahora os netos, que veñen, ¡ay, Juan, que alegría! Coño. Eso é a parte máis bonita que ten o negocio. E además sempre llego aos meus fillos, tedes a mellor clientela do mundo. Non hai un barrio vivo sen unha tenda que o forneza de alimento e ligazón para a veciñanza.